Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información na radio na televisión municipal de Cerceda, e se queren tamén poden en internet, no nosa canle de YouTube TV Cerceda. Imos hoxe, venres, día 19, a falarlles da programación de Nadal, que haberá estes días, da carreira de San Silvestre. Recordar que estuvo Papá Noel onte, falaremos de que o Concello anunciou casi 2 millóns de euros en obras recentes e próximas. Falaremos de sábados de baile, mañán, último do ano. Falaremos do remate da xira de grupo de rock cercedense Mr. Camándula. Falaremos do servicio de terapia ocupacional da ITV de Turismos, que se pode pasar xa no mes que ven aquí en Cerceda, e nos deportes o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos. Por último, o tempo para a xornada de mañán. Entra unha nova fronte que vai a traer máis precipitacións. Comenzando coa programación de Nadal, que sepan todos vostedes que o Concello de Cerceda ten varios actos programados para disfrutar entre todos de xeito gratuito, e principalmente o alumeado de Nadal, que xa se encendeu fai 3 semanas e que, en este caso especialmente nos campos da feira de Cerceda e da Silva, se poden contemplar, así como no campo da feira de Cerceda, Anomar, Ester, de Ester Rei Eventos. Estes artistas fixeron un poboado de Nadal no campo da feira de Cerceda, e na Casa do Concello fixeron un nacemento en xebre. Isto se pode ver e disfrutar estes días, se o tempo permite, especialmente no campo da feira. Na xornada de onte estivo Papá Noel, e na xornada de hoxe, venres, aqueles que nos sigan no informativo do mediodía, están a tempo a ver un espectáculo de Maxa de Cayetano Lledó. O seu espectáculo, un show increíble. Será hoxe ás 6 da tarde no auditorio. Insistimos, os que nos sigan no mediodía están a tempo aínda de velo. Para este próximo martes, día 23, hai un espectáculo musical con música tradicional de 3 pesos, de cando os animais cantaban, ás 6:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Todo gratuito, así como o domingo 28, outro espectáculo de maxia con Joshua Kenneth, que será ás 12:30 no auditorio. O xoves, día 1 de xaneiro, día 1 do ano 2026, toda a mañán, dende as 9 ata as 2, nos campos da feira de Cerceda da Silva, haberá unha chocolatada con churros gratuitos. Chocolate con churros gratuitos, primeiro de ano para celebralo, nos campos da feira de Cerceda e da Silva, de 9 a 2. E por último, a cabalgata de Reis, que será a víspera de Reis, o día 5 de xaneiro do ano que ven, donde o horario previsto é que sala ás 4 da tarde dende diante do Concello, e se o tempo permite, percorrerá e fará paradas no Parque Infantil da Lousa, no Xalo, no Campo da Festa de Meirama, en Campos de Alga, na Baixa, Campo da Festa en Queixas, o Cruce de Xesteda, no Adro de Rodís, no Campo da Feira da Silva, San Vicenzo e no Campo da Feira de Cerceda. Un percorrido por todo o Concello, e logo a recepción será sobre as 7:30 no Auditorio Municipal de Cerceda. Ademais, haberá tamén chocolate para todos, chocolate con churros, ca víspera ou na víspera da Noite Máxica e do Día de Reis. E tamén o Concello volve a organizar este ano a carreira San Silvestre. Por segundo ano consecutivo, a San Silvestre Concello de Cerceda vai a ser, en este caso, o domingo 4 de xaneiro, primeiro domingo do ano que ven, pola mañán, ás 11:30 no campo da feira de Cerceda. Xa hai máis de 160 inscritos, e constará de 3 distancias. Para os adultos, a partir de 15 anos, pois a proba será de 4,7 kilómetros. A inscripción, en este caso, ten un coste de 3 euros como donativo para o Banco de Alimentos. Tamén a proba intermedia de 5 a 9, para a proba dos máis pequenos, son 100 metros de 5 a 9 anos, e para a proba mediana, 800 metros entre 10 e 14 anos. As inscripcións poden facelas en internet, na página web ccnorte.com, buscando a San Silvestre do Concello de Cerceda.
Recordamos que na xornada de onte estivo, non quixo faltar a súa visita anual Papá Noel, que logo na noite máxica do 24 para o 25 voltará a estar en todos os domicilios, pero xa en carácter irá xa agochado para que non o vexan. Pero sí, na xornada de onte percorreu as escolas, os colexios de Cerceda, estivo na escola infantil, os Pillabáns, donde os nenos teñen unha reticencia, algúns deles, pero a maioría disfrutaron do seu agasallo, como tamén no colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva e no colexio Cruce de Cerceda, donde estivo prácticamente con todos os nenos de infantil primaria, tanto nun colexio como noutro. En calquera caso, tamén estivo no Centro de Día Fogar Residencial de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho e no campo da Feira, pois recibindo tamén as cartas de moitos nenos. Eso foi na xornada de onte. E cambiando de tema totalmente, o Concello de Cerceda, falamos de a actividade municipal, o Concello de Cerceda anuncia casi 2 millóns de euros en obras recentes e próximas. Inclúyese obras executadas xa e previstas. Destaca entre eles, por exemplo, o proxecto de accesos a Abelleira e Boedo, en Queixas, a mellora dos pluviais no Brazal de Abaixo, cun investimento total de 127.000 euros, que abrangue labores de pavimentación, instalación dunha nova rede de abastecemento, execución dun muro de contención e melloras no sistema de recollida de aguas pluviais. O plan Camiña Rural tamén permite a mellora da pista do campo de Xesteda ao cruce da Brea e doutros camiños en Xesteda, cun investimento total de 82.000 euros. Está destinado tamén a reforzar firmes, a condicionar marxes e asegurar a circulación. Nesa mesma liña, trabállase tamén o Concello na ampliación da mellora dun importante acceso ao núcleo urbano de Cerceda, como é o caso de Sobredafonte, que as obras xa que van, en este caso, a bo ritmo, con un importe de 102.000 euros, que incluye movimentos de terra, melloras estruturais, novos sistemas de drenaxes e reposición de pavimento. O proxecto de mellora do camiño das Encrobas, a pista de Piñeiro a Sandián en Rodís e o muro de Picardel en Meirama, que xa está contratado para o próximo inicio do ano, supón un investimento conxunto de 38.000 euros, destinado tamén a pavimentación e mellora da drenaxe e execución dunha nova estrutura de contención. Tamén se incluye o proxecto de abastecemento en Vilamarta, en Rodís, cun investimento de 34.000 euros, que permite renovar a rede de distribución de agua potable mediante nova canalización e instalación de válvulas e reposición de pavimentos. E a ampliación evidente xa da Escola Infantil Municipal, que supón outro dos proxectos destacados cun investimento de 183.000 euros. No campo de fútbol do Outeiro, na Silva, xa están as obras avanzadas, donde se instalarán novas gradas, cubertas con vestuarios, almacén, cantina e aseos, cun investimento de 496.000 euros, modernizando o complexo con un bo equipamento. Tamén se incluye ampliación e mellora integral do terreo de xogo do campo do Rodís, con 184.000 euros, e a sustitución total do céspede artificial do campo de erva artificial de Roxo, cun investimento de 312.000 euros. No conxunto do término municipal tamén se están executando obras de melloras viarias, como as actuacións na pista da Capela a Parada, o acceso a Coence, o camiño a Lavandeiras e o ramal da Avenida da Coruña, que supón un investimento de 46.000 euros, centrado no reforzo da capa de rodaxe principalmente. As melloras en Covas das Andes, Vilarbello e a Rúa da Gardería, cun investimento total de 73.000 euros, tamén se incluye, dirixido a reforzar infraestructuras hidráulicas e mellorar firmes e optimizar a seguridade viaria. Ademais, a nova depuradora de Meirama e o saneamento en Ribasoutas están xa en execución, con un investimento de 201.000 euros, que permitirá avanzar no tratamento de aguas e saneamento municipal. Mais temas, mañán sábado, sábados de baile, última sesión de sábados de baile do ano, mañán sábado, día 20 de decembro, pola tarde noite, no edificio do Museo do Moucho, de 7 da tarde a 10 da noite, estará o dúo Reflejos. E tamén o grupo de rock cercedense Mr. Camándula dará un concerto singular na xornada de mañán sábado na taberna en Cerceda. Despois de a publicación do seu último single, Diáspora, o grupo cercedense vai a rematar este ano con un dobre concerto en formato acústico e a hora do vermú, mañán sábado na taberna de Cerceda ás 12:30, e o domingo día 21 rematarán no transistor de Bertamiráns
a 1:30. Cambiamos de tema. O Concello de Cerceda, en colaboración cos Sergas, dispón de 1 de outubro deste ano de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada en persoas maiores. O programa chamase Queremos Escoitarte. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos os que xa se puñeron en contacto prácticamente con todos do Concello a través do teléfono ou de maneira presencial. Se alguén ten esa necesidade de consultar co Concello, a necesidade de Queremos Escoitarte, de reducir a soedade nas persoas maiores, poden chamar o teléfono 981 68 60 68 ou achegarse presencialmente á terceira planta do Concello onde están os servicios sociais. Por outra parte, a ITV de Turismo se pode pasar o mes que ven aquí en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares. Haberá unha unidade móvil de inspección de vehículos da ITV, da empresa Supervisión e Control, vehículos, en este caso ITV de Turismos para vehículos lixeiros. Estará, como soe ser habitual, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Van a estar os días luns 19, martes 20 e mércores 21 de xaneiro. Poden pedir cita xa, si queren, no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web sicitv.com. Xa nos deportes repasamos o calendario deportivo da fin de semana, partidos para na xornada de mañán sábado e para domingo. Na primeira categoría, Galicia de fútbol, o Queixas recibe na casa o Arzúa, un Queixas que ten que volver a puntuar e conseguir de 3 en 3 para remontar na clasificación. Queixas Arzúa, partido complicado para o Queixas o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, tamén encontro complicado entre o Bergantiños B e o Atlético Cercedense, xogando polo ascenso, por coller postos de ascenso. Bergantiños B, Atlético Cercedense, pasado mañán domingo ás 6 da tarde no campo das Eiroas en Carballo. O San Martiño tamén xoga o domingo na casa, San Martiño Vila de Ordes, o domingo ás 4 da tarde no Roxo de Herba Artificial. E o Vilasantar será o rival a domicilio do Rodís. Vilasantar Rodís o domingo ás 6 da tarde no campo do Vilasantar. No fútbol femenino, o equipo líder que vai na clasificación xoga o Atlético Cercedense femenino en Negreira. Negreira Atlético Cercedense femenino. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo do Capelo en Negreira. Na fútbol base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan na casa. Atlético Cercedense Sporting Burgos xoga mañán sábado ás 4 da tarde no Roxo. Os cadetes, pola súa parte, xogan o domingo na casa. Atlético Cercedense Cadete Olímpico B, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Tamén xogan os infantís fora da casa mañán sábado. Ordes B, Atlético Cercedense Infantil, mañán sábado ás 4 da tarde no campo de Vista Alegre en Ordes. En canto aos benxamíns, o equipo Benxamín A, o Atlético Cercedense xoga contra o Marino mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. E o equipo Benxamín B, o Atlético Cercedense Benxamín B, xoga na casa tamén a continuación contra o Bisantoña, mañán sábado ás 11:10 no Roxo. E a continuación, tamén o sábado mañán xogan os prebenxamíns, Atlético Cercedense Prebenxamín Orillamar, mañán sábado ás 12:20 no Roxo. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o líder San Martiño recibe na casa a Capela. San Martiño a Capela, mañán sábado ás 4 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. Fora da casa xoga o Cerceda. San Pedro, Cerceda, Atlético San Pedro, Cerceda de veteranos, mañán sábado ás 6 da tarde en Iñás. E tamén xoga mañán sábado, na segunda B de veteranos, o Rodís contra o Atlético Sobrado. Atlético Sobrado Rodís, mañán sábado ás 4:30 no campo do Sobrado. Sorte a todos eles. E xa rematamos co tempo. Para a xornada de mañán sábado entrará unha nova fronte que vai a traer precipitacións que poden ser máis intensas canto máis avance a xornada. Serán precipitacións que se expanderán durante toda a xornada por Galicia e na nosa zona serán persistentes a partir do mediodía. Os ventos serán de carácter frouxo ou moderado de sur,
suroeste e as temperaturas descenderán lixeiramente, unha situación semellante para o domingo. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Viña. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.